É importante recordar, durante este 1 de maio, que os cambios que poidan acontecer teñen unha clara vocación de seguir desposuindo a clase traballadora. Dende os estamentos políticos estáse a falar duns novos pactos da Moncloa e un plan Marshall de rescate da Unión Europea. Dende a CNT sabemos o que significaron os últimos pactos da Moncloa. Capitalismo salvaxe, desindustrialización, despedimento e promoción da negociación por medio dos sindicatos do aparato político fronte á negociación directa entre o traballador e o empresario. Uns pactos que, despois de 45 anos, mostraron como a clase traballadora foi perdendo poder adquisitivo ano tras ano. Non podemos permitir que a historia se repita. Non podemos deixar que a clase política volva a utilizar unha nova crise para enriquecer aos que máis teñen e seguir reducindo os nosos dereitos. É necesario organizármonos para plantar cara a un sistema que prima o desenvolvemento económico por enriba da vida das persoas.